Enesca xa está enchantada. Con varias tendas en Ourense, Enesca abre as súas portas na nosa comarca cos mellores deseños para a muller actual. En Enesca encontrarás roupa con estilo e tamén complementos, bolsos e roupa de festa, con tallas dende de a 38 a 54 xa podes enriquecer o teu vestiario comprando na nova tenda de Enesca Enchantada. Abrimos os sábados pola tarde, visítanos na rúa Xoan 23, número 4. Sorprenderaste. A Asociación de Veciños San Xoan de Alameda celebra este sábado seu xantar anual, que coincidirá novamente coa Asamblea Xeral. Comentar os socios que, bueno, mañá a mediodía termínase de, cerrase a venta da, dos tiques para ir á comida. Penso que xa deben saber, pero bueno, é costumbre de, de aproveitar vos a vos. Entón, bueno, pues, eh, un pouquinho tarde, me, pero non pude mirar antes. Bueno. En que vai a consistir un pouco se xantar? Bueno, o xantar, eh, prácticamente, facemos casi sempre igual, porque resulta que temos outras asociacións ao lado que nos levamos moi ben con eles e... Eh, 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 bueno, para non poñer a mesma comida como nos pasou fai un ano ou dous entón, nós facemos cocido é o, noso, é o típico noso, non? o noso é o típico é cocido entón, bueno, pois os outros como saben que o noso é o típico bueno, pois ale, eles fan outra cousa, non? os socios non son só os da Alameda eh? o, a asociación ten un ámbito parroquial un pouco estendido, pero bueno ao mesmo tempo teramos baile, ven o uso de, de, boente, uso de boente Pero estas xuntanzas servirán tamén para elixir a nova xunta directiva deste colectivo veciñal, un dos máis activos da vila. Si é que hai que enqueirar, eh, puñes o so frente da directiva, se si non, pois, veremos a ver como facemos eh, as medidas que, que tomamos para... Non estades dispostos a continuar os que estades actualmente? Bueno, en principio, costar xa, algúns xa nos costa bastante, sobre todo a min, que son o maior de todos, e, bueno, xa chega unha edad que hai moitas cousas que te lían entonces bueno pero de momento, pois, pues, a ver, en principio habrá que, se si non se presenta na ida habrá que aguantar por lo menos unha temporada para, para solucionar os problemas todos que poda haber e todo o demais e despois xa viríamos a ver era cousa de, de ver Porque nese mesmo día pódese presentar unha nova directiva e xa se lixe este sábado Sí, si, sí, a idea, no se é esa de feito cos carteles que puñamos pola calle, xa puñámoslle unha coleta un unha coleta de baixo para non facer o cartel máis grande, senón eso, Entón, eh indicando eso, non? Entonces, bueno, se si a directiva que se presente ou a xente que se presente para a directiva nova, eh os que están ali, están de acordo con eles e eh, eh, bueno, están a maioría de de votos, vámonoslles chamar así, non? Pois non hai conveniente ningún, traspasaremos os papeles ou facerase as, as cousas oportunas, iso que máis sabe o secretario. Entón, bueno, faceremos as cousas oportunas e, e pasaremos a, a dirección a eles. Non o esquezan, as invitacións están a venta nos puntos habituais no estanco de Xoan 23, o Bar Amistade e o Bar Alameda, Piolindo ata e Pouco. 6 euros para os socios e 15 para os convidados son os precios para retirar as entradas.